Bueno, nada, perdonad este retraso mínimo de cortesía, dos directos. E, bueno, eu hoxe estou encantadísima porque acabamos o ano pasado con unha Yolanda, empezamos o ano que ven este novo con outra Yolanda, con unha Yolanda ademais que tivo un ano impresionante, Yolanda, porque eu que te sigo polas redes e que o día que non estás en un lado estás en outro, outro día mirando pues, que fixera 20 viaxes, pero non 20 viaxes de aquí a, a Madrid, sino oceánicos, de un día está en Asia e o día seguinte está en Sudamérica e o día seguinte... Entón, bueno, eh, é, é unha maravilla, eu creo que é unha maravilla porque é a nosa embaixadora, a nosa poeta embaixadora polo mundo mundial, como lle digo eu normalmente, no? Bueno, e é unha honra para o Ateneo tela aquí, empezar o ano desta maneira, e con todo un, unha poeta que levou este ano pasado o premio, premio Nacional e tivo este ano que, vos, que, vos, que decíamos tan atarefado con tantas actividades culturais porque cando falábamos de que poñíamos no cartaz eh, casi Yolanda prefería ser xestora cultural non? Dices, bueno, a mí pome ou de xestora cultural que é o que máis me gusta A mí me une unha relación así moi amistosa con, con Yolanda, entonces non a podo presentar así de calquera maneira, se me vai a notar emoción, porque foi unha alumna dela en algún momento. E somos do mismo barrio, da Coruña, e, e, bueno, temos, meu irmán e ela estudiaron xuntos, o xa, sea, compartimos así moitas, moitas cousas. Ben, e, como sempre, este un acto de, do Club de Lectura, un, un acto moi diferente porque normalmente sempre somos un grupiño de alrededor de 15 persoas que nos reunimos ali en Doutor Cadaval está aberto para que todas aquelas persoas que queirades e que non sodes socios, socias, vos, vos, vos e non solemos ler moita poesía, verdade moi pouquinha, porque gana moito a narrativa é un libro, é un libro por mes eh, conseguimos meter o ano pasado os cómics algunha vez que hai algún ensayo poucas veces, pero, pero poesía nada. Pero o ano pasado sí que tuvemos outra poeta, que neste caso foi Olga Novo, O sea, que como ves, apuntamos moi alto. Cando traemos poetas, son poetas de, moi, de, moitísima moi altura, non? Ben, eh, sempre facemos unha pequena semblanza da, da persoa que, que está con nós e eu moi breve para deixarlle, porque o acto pensamos que podía ser que eu contara un poquinho algo de Yolanda, a continuación ela fala de, do libro, sobre todo do libro que, que nos limos no Club de Lectura, de materia, e a continuación habería como, como un torno, unha quenda de preguntas para a xente que normalmente somos do Club ou non, que lle faga algún tipo de pregunta sobre a súa poética ou ben sobre este libro, preferentemente sobre este libro, e a continuación pedimoslle que nos fixera un mini recital abusando. E entonces bueno, dixo que sí e entonces todo todo ben. Eh, naceu Yolanda en Compostela, pero vive en Coruña, bueno, o tempo, o tempo en Coruña debe ser pouco xa agora, con eso dos 20 viaxes para e para ah, a a min me, me gusta moitísimo esta faceta que ten Yolanda de de misturar artes, non? De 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 non deixar a poesía, estábamos casi mais afeitos a a poesía así como en un sitio determinado y entonces eu recuerdo ir por los bares, ir por por los mercados, ir por las ruas da cidade recitando. Entón esta faceta me encántame porque mistura mistura un montón de artes, moitas veces hace teño escoitado con música detrás. Eh fixo unha incursión tamén eh en en un libro moi bonito de cómic que presentamos no Calvario en algún momento e que se chama De puño e letra. Sí, creo que se chama así. Puño e letra, que é un libro super precioso con poemas de vela e cómics de un montón de artistas que están todos relacionados ali ao al final a biografía. Eh, é unha poeta de éxito desde os 17 anos, porque os 17 anos xa levou o primeiro premio e a partir de aí pois xa eh, non, non cesou de estar, de estar de algún, en algún momento de fama. Despois, ademais, tuvo este programa, un programa na tele, se si vos acordáis, de cifras e letras, que la facía parte de letras. E, e bueno, mmm, moitísimos mmm, premios, poem, poemarios, que os mirades na Wikipedia. Pero a mí me, me, me encantaría eh, resaltar tres, tres feitos de, por os que eu admiro moitísimo a Yolanda, que isto que vos decía de tan interdisciplinar, de xuntar a xente de, de aquí, de lá, de di, diferentes países en, en un sitio. O primeiro é que coordina desde hace 15 anos poetas de inversos en Coruña. Ali no Ágora, eu, eu recordo cando éramos nada, Cinco, cinco, ou seis personas, case había máis xente arriba que abaixo, e agora é un acto multitudinario maravilloso, que, que o último que nos trouxe foi a, a Vigo Mortense, que aquelo debeu de ser, non fun, pero creo que nila sí que foi, e debeu de ser tremendo, non? Bueno, pois desde ano dos, 2009, aí está Yolanda, cada un lunes do mes, ali en un programa que, que patrocina o Concello de Coruña, que xa nos gustaría, nos tenemos que facer forza, a ver se si en algún momento en Vigo podemos facer algo similar, copiarche, estaría moi ben. Despois ela mercou un, unha casa en Coruña, no centro, ali, eh, que tamén recordo a inauguración, en frente do, Rosalía, que, que en este momento acolle a escritores, escritoras de outros ámbitos para traducir libros o galego. E, e é unha, É unha iniciativa túa personal, é unha residencia literaria que se chama Residencia 1863 e é un retiro para escribir e descubrir a Coruña. E despois, cada ano tamén nos, nos imos vendo porque organiza na Illa de San Simón unha especie de obradoiro de traducción, tamén con xente de moi diferentes países e gracias a ela pois escoitamos a poetas maravillosos en as súas linguas e eu creo que aínda que só sea por estas tres, tres feitos que despois hai moitísimas outras cousas porque non hai máis que ver Youtube para ver a cantidad de incursións que, que fixo con videopoemas mo, moitas veces eh, en colaboración co teu irmán e hai que facer tamén publicidade a él e despois xa vos digo mm, a ver, por, por último, decirvos que que un ensayo que acaba de publicar pues, tamén arrasou e deron o premio, o premio Ramón Piñeiro. É un ensayo que teño moitas ganas de ler, que se chama Economía e Poesía, Rimas Internas, que ten que ver con todo isto, bueno, a valoración do traballo cultural, de alguma maneira. Teño ganas de lelo, Yolanda. E, por rematar, decirvos que, ademais, este ano vai ser pregoneira da festa do cocido de Larín. Podese pedir algo máis? Oi, pues Yolanda, encantada de terte aquí. Que riñiña vai a semblante mesu. E he agora me sento, ti o que queiras. Pois pues, moitísimas grazas, eh a ver se si controlamos o tempo para non pasarnos eh, a ver se nos ve e se nos escoita ben porque hai máis xente da que esperábamos estou super emocionada de ver tantas caras aquí tantas caras amigas tanta, tanta xente que me emociona volver a, a reencontrar dende, dende, hai tempo moitas grazas por achegarvos nunha tarde de chuvia compartir poesía con nós eh, para min eh, foi un, un gusto eh, e un orgullo que contasedes comigo desde o Ateneo que sei que tedes toda esa imparable actividade non que este Ateneo Atlántico eh, move eh, de maneira constante non é doado facer unha cousa de Pascuas a Ramos pero este esa constancia non é eh, que vai ademais alimentando público alimentando pois eh, todo un, un caldo de cultivo non para outras, porque tamén ten ese esa semente expansiva para outras actividades culturais, para que exista un público crítico e intelectualmente curioso, como sabemos que hai en en Vigo, pois pues, eh, é algo que sempre ten que haber algunha entidade de atrás que estea sempre pois pues, alimentando, non? dando alimento para que para que se se desenvolva. Así que, bueno, todos os parabéns polo voso labor que ben coñezo e sigo. Eh, e eh, parabéns por esas iniciativas e unha honra poder facer parte dela e vir, e vir con materia a Vigo, porque a verdade é que, bueno, eh, en algún medio anunciaban por aí presentación de materia. Bueno, materia creo que xa está presentado eh, oficialmente, pero é certo que, como tal, presentación do libro, pois, cando saiu, que cando se presentan os libros, máis ou menos así, nuns meses eh, despois de que ven a luz nas editoriais, pois non se fixo propiamente unha, unha presentación en Vigo, iso é verdad? Fixerase unha presentación en Coruña e outra en Santiago e, e oxe, hoxe, bueno, vamos a chamar que é un acto arredor de materia, pero se si que en queira chamar presentación, pois tampouco nos opoñemos, claro. Entón, contovos que, bueno, que, Que é curioso porque a materia eh, sucedeu a unha época, unha etapa abondo longa na que non escribín prácticamente nada. Bueno, escribín algún libro para pequenos, eh, saquei algúnha antoloxía persoal, algúnha escolma de poemas propios e algún que outro libro, pois pues eso, por exemplo, o que falabas de O puño a letra non deixa de ser unha antoloxía, ou seja, que xa son poemas que foran publicados. Bueno, publicación soubo, pero como libro individual para adultos de poesía en oito anos non publiquei nada. Despois a xente di, é eh, que é moi prolífica. Bueno, non tanto realmente, o que pasa é que eh, estamos hiperrepresentadas un pouco, pero Pero, porque facemos moitas cousas, eh, temos moita actividade, iso sí, non? E vamos aquí, e vamos alá, e tal. Pero como libro, pro, eh, propiamente, eu, os meus libros para adultos de poesía, doito sacalos cada cinco, sete anos, cada... E este foi o, o récord, xa, oito anos tardei en publicar novo libro con respecto á segunda lingua que fora o anterior. E a xente dice, a mí, por como tardache tantos anos, oito, oito anos? Pois, a verdade que estive ocupada eh, con un proxecto que mencionaxe tamén e eh, que, claro, foi o suficientemente absorbente como para pois, iso, zugarme toda a enerxía durante todos eses anos, non? Porque foi o proxecto da miña vida, o maior investimento da miña vida a nivel pensamento, estrategia, contactos internacionais, eh, o maior investimento económico, obviamente, eh, acabei arruinada, bueno, en fin, eh, longa historia, pero o maior investimento de traballo físico tamén, porque eu me, me impliquei físicamente, impliquei o meu corpo para intentar abaratar costes, isto xa despois nas cañas xa comentamos así de risa, Pero, pero claro, durante todo o deseño do que foi o proxecto da residencia literaria 1863, dese retiro para escritores que, que temos na Coruña, pois aí, sinceramente, non, eso requería todo de min, aparte da xenda habitual que xa era abondo movidinha. Eh, pero cae unha pandemia mundial. Cae unha pandemia mundial, a os, os acordos que teñamos con entidades estranxeiras que nos estaban fornecendo de escritores e escritoras para o noso retiro creativo cortáronse, caeron, a xente non podía viaxar eh, a residencia tivo que pecharse, non podíamos traballar as persoas que non tiñamos un salario como tal pois pasamos momentos realmente complexos, moi complicados E eh, menos mal que conxelaron as hipotecas durante tres meses, porque se non non sei onde estaríamos agora mesmo. Eh, bueno, despois de repoñernos ao shock psicolóxico que iso foi, Eh, porque a mí me colle un momento moi moi difícil eh, e eso sin ter un, un sustento pois pues non, non sabía como facer e houve que bueno, facer cousas que bueno, non, non, non paga pena agora tampouco facer así lembranza miserenta Pero me refuxei na escrita. recoñezo que me refuxei na escrita e pensei, bueno, esta é a nosa. Se si non escribimos agora que todo parou aí fora, que non nos chaman para nada, que aquel non te chama para colaborar non sei donde, que aquela que vayas a non sei que, que este tal. Se si este momento de quietude tal non o no aproveitamos para escribir, apagadámonos. Porque eu sí si que tiña moitas notiñas, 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 eu pois, pues, eh, intento adaptar o meu proceso creativo ao meu estilo de vida, que ven sendo vertixinoso, como nos pasa a todas tamén últimamente. Eh? eh aquí, en todas partes, eh, pasa igual, non que corremos de un lado para outro. Entón, ese proceso creativo se adapta a ese bulir da vida diaria e entón, pois, pues, eu, cando me ven unha idea, unha ocorrencia, unha imaxe, apunto nun papelinho, nun caderno, e si, dá igual que estea nunha sala de espera, da, igual que estea nun avión, nun aeroporto ou, nun algún momento así. No, no, móvil, no. vez non móvil, alguna vez non móvil tamén. Tamén teño eh, no tiñas no móvil e eh, tamén en, en caderniños, non? Vou con caderniño porque eu, a min gustame moito aínda o contacto físico co papel. Estou últimamente de, de reflexionando moito sobre o corpo e sobre como escribimos dende o corpo, nomeadamente a poesía, creo que a poesía é o xénero literario no que máis se expresa o corpo. Eh, súa, bueno, o corpo en sentido moi amplo, é eh, un corpo tamén conceptuado, non conceptual. Eh, entón, por eso tamén me interesa a escrita dentro do corpo e as necesidades materiais dese corpo que moitas veces non queremos mirar porque, bueno, porque é feo, non? Entón miramos para outro lado e pensamos, obviamos que ese, ese corpo ten unhas necesidades materiais outra xente obvia que ese corpo está sexuado, ás veces uh -huh. que ese corpo ten unha idade, que ten unhas, unhas circunstancias que poden ser de unha saúde X ou I ou etc ou que ese corpo ten cargas familiares, etc. ¿no? Entón, bueno, eh pensando en todas estas cousas eh Sí que tamén me interesa moito o contacto físico e eu creo que na poesía que, como digo, xénero literario na que creo que máis se expresa o propio corpo, as súas sensacións, as súas emocións eh moi físicas, pois eh casa ben con ese contacto co papel. Por iso a mí me gusta moito aínda escribir a man, escribo moito a man. Pero aínda así aí no tiñas no móvil tamén. E todas esas notas que sí que había, dende eses, eses anos atrás, pois nese momento de peche, do confinamento que todas vivimos, pois foi o momento perfecto para eh, facer com, labor de composición e tamén de moita introspección. Non? Estaba todo tan con aquela quietude que sí que favorecía cent, certa concentración. E por aquel entón eu lembro que na poesía galega, pero non só, tamén na narrativa, tamén no ensayo, na poesía galega de mulleres, pero non só, tamén en traballos de, de homes, eh, e non só na galega, tamén na vasca, por exemplo, na narrativa vasca, eh, se estaba falando bastante de familia. Aparecía moito o tema da familia, a reflexión sobre a familia. Eh, e a mí tamén me apeteceu, dixen, como algunha vez na vida non vou abordar eu este tema? Non? E pareceu un momento axeitado, porque eu tiña un afastamento físico da miña familia. Eu, vi, eu non vivo coa miña familia, viven na mesma cidade, pero obviamente en outras casas. E, e entón ese distanciamento físico, se xa non... Nós non, en todo o peche cumprimos a rajatabla e non, non, nos vimos. Si que falábamos por teléfono, pero máis nada. Pois pareceume que a veces esa distancia é moi boa para a escrita, porque che permite esa reflexión sin, sin ter as cousas moi enriba, non? sin ter esa situación moi de perto. Esa, esa distancia sempre boa para poder reflexionar. Parece un momento idóneo para, para reflexionar sobre a familia, que xa me viña apetecendo e que, ademais, no meu caso, non quería eh, que quedase na perspectiva sincrónica, non? Na, na contemporánea, sino que eh, a, a idea de familia me servía para reflexionar tamén nunha ollada retroactiva, nunha ollada ollada máis pretérita, xa que me apetecía facer eh un poquinho de memoria persoal e colectiva. Iso me me axudaba a facer tamén algo de memoria histórica. A memoria histórica era un un tema que me me me, me tocaba, me Me emocionaba y me, bueno, me, me apetecía tocar en algún momento. Sobre todo a memoria histórica eh, vencellada a, a recuperación de la estirpe femenina. ¿no? Siempre parece que a historia ven contada. por, polos, eh, pola parte masculina da historia, non? os que asinan os tratados. A épica e os heróis. A épica e os heróis, sí. efectivamente. Os que firman os tratados, asinan os tratados, os que fan as guerras e tal. E, e donde onde está a parte contada polas mulleres? Eu quería contar esa memoria histórica a través, no meu caso, pois do que teño, que son as miñas aboas, que foron as miñas aboas. Non? Entón, pois eh, a miña avoa materna e a miña avoa paterna que tiñan sendas historias interesantes como temos todas, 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 temos na nosa familia e todos historias interesantes, non? depende tamén como as contes. Eh, apetecíame tamén, por suposto, reflexionar sobre a familia dun xeito máis sincrónico, máis, máis contemporáneo, pero entender a familia dun xeito moi amplo non só os parentes de primeiro grau senón que para min a miña idea de familia é é bastante máis ampla, non? E o mellor pode ser a, a miña familia, por exemplo, as miñas amigas, que hoxe hoxe falamos do do tema, non? O, eh, hoxe falamos do do tema das das amigas, non? Do que significan para nós eh e que son a, bueno, a familia escollida, non? Como en eh ou ou a miña casa, ca que, que teño unha relación moi íntima ou ás veces mesmo as as parellas e as exparellas cando as cousas salen ben, non? Porque lonxe de que sexan unha especie de catálogo de conquistas ou algo así, se si as cousas fluen e, e e son fermosas, creo que esas persoas que estiveron tan perto de nós, ben poden incorporarse á nosa rede de afectos, ben poden seguir acompañándonos ao longo da vida. Ou eso, polo menos, para min sería unha grande aspiración eh, en algún caso tiven esa fortuna non de que me acompañen e, e hoxe en día se xan, por que non? Pois sí, claro, parte da, da familia de algún xeito. Eh, pero tamén, no meu caso, o tema da familia me daba para unha reflexión máis en clave de futuro eh, a familia como proxección, proxección de futuro, esas proxeccións familiares. Claro, eh, a escrita deste libro atravesaba eh, unha etapa vital uh -huh. miña moi concreta e é que eu, cando me preguntan cales son os temas que tocas e tal bueno, eu creo que a evolución dos miñas temáticas dos temas e contidos que trato na miña poesía van moi da man do meu propio percurso como persoa. Entón, pois, por eso escribín poesía eh, amorosa e erótica cando era nova, porque me er, aquelo me por completo, esa descuberta do corpo, da carnalidade, era un, non, pois, un acontecemento para min e non podía eh, pois, sustraerme a esa, a esa revolución. Entón, pois, escribía sobre esa experiencia amorosa e, e sexual. Non? Despós, pois, interesaronme pois, averiguar quen era eu, como todas nos preguntamos en algún momento sobre a nosa identidade. Entón, pois, eh, tamén todas esas viaxes e ese contacto con autoras e autores de fora supoño que tamén provocou unha reflexión profunda sobre a lingua, sobre como a lingua é unha ponte que nos conecta cos demais, pero que é unha ponte que non ten un paso moi recto que se diga, porque fai bastantes curvas e algúns que outros escollos tamén. Eh, entón, pois, pues, quero, quero dicir que esas temáticas sempre acompañan a miña propia evolución como, como muller e eh, claro, eh, resulta que cando escribo isto de materia que estamos coa pandemia eu estou atravesando por esas, esa esa corentena xa que vai avanzando En, bueno, xa a partir dos 40 xa es que hai que decidirse por, pero eso é unha cuestión, claro, é que os homens non o no, no, no ven tan así, pero no noso caso que parece que que, a bio, que, que, estamos bastante sustraídas a bioloxía e tal e cual, bueno, ainda non tanto, porque hai unha cuestión que é bastante eh, eso, incontornable, como dirían os franceses, non que eh, hai unha decisión que é eh, un sí ou un non. Sí, sí. Claro. E, e, e hai que tomala máis ou menos nun, nun espazo de tempo, non hai moita volta atrás. Entón, pois, creo que de algún xeito eh, todas nos eh, enfrentamos a esa decisión en algún momento das nosas vidas. Sermos nais ou non sermos nais. E claro, eh, eu tamén me enfrontaba dunha vez por todas a, a esa decisión. Bueno, xa, xa teña decidida, claro. Pero quería, digamos, que pasar ese capítulo, pasar esa páxina da miña vida eh, tamén, tamén de por escrito como, como afronto moitas das, das acontecimentos da miña vida porque é a ferramenta que teño a que temos as poetas eh, e é facelo con un sentido de dignidade de reconciliación e mesmo diría que de respeto e hasta de agarimo de tenrura non? pero dime conta eh, que esa decisión non comportaba as mesmas cousas para nosoutras que para eles Din... obvio. Oh, xa, xa. Pero, máis pensei, no, ata, hasta certa profundidade, claro, como en toda reflexión que dá pe un libro, e me conta canto de diferente era esa decisión para, para elas que para eles, non? E canta, eh, e que distinta, eh, diferente distribución dos coidados eh, esta, esta decisión revelaba, sacaba a luz, non? porque, bueno, por é tan diferente y por qué tanto máis eh, crucial esta esta toma de decisión para para nosotras. Bueno, pues porque arrastra eh unha unha distribución, pois pues iso, dos dos coidados pois pues moi desigual, moi desigual e que aínda eh segue eh poñendo todo o acento sobre a muller, non, sobre as mulleres. Eh con esa expectativa que segue a haber pues pois de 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 como ser unha boa nai, unha boa profesional, unha boa eh compañeira, eh, o, o terreo dos afectos da profesión e ademais no noso caso da da obra creativa, non? Toda esa conciliación e o seu difícil eh equilibrio. Dime, todo isto provocoume moitas reflexións, pois eh de onde xurdía esa desigual distribución? a quen favorecía, a quen seguía servindo, a quen interesaba e eh, e por qué non. Entón, pois pues, de todas estas reflexións surdiron tamén eses poemas. Así fun eh, pensando neste libro e concebindo este libro, eh na, por aquel entón tamén andaban moito con coa palabra matria. fíxate que non salira a película de de Álvaro Gago, que por certo me encanta. Maravillosa película que espero que que arrase que siga arrasando, que xa o está facendo. Pero, pero bueno, xa viñamos moitas escoitando esa palabra de matria, matria. Tamén unha, unha poeta española en castelán sacou un libro que se chama Matria, que tamén é un libro fantástico. Pero a min iso de matria, mm, non sei... Eh... Resultaba un pouco sospeitosa esa amalgama de nai, muller, eh, país, non nación. Mm, tamén, ás veces, esa expectativa que aparent, con esa pátina tan eh, eh, afagadora non? de que o país e a nación sosteñen as mulleres, non? mediante un aparente afago, unha, unha aparente glorificación, tamén non deixa de, de colocársenos un horizonte de expectativas abondo pesado encima dos nosos sombreiros. E, ás veces, como nunha especie de, auto, de profecía autocumprida, acabamos creéndonos un pouco de máis estas, estos, estos eslogans que que nun primeiro aumento parecemos combater, pero logo acabamos tragando como se si fose unha pastilla. Bueno, enteiro, non? No? de, de ses, eses, eslogans. Sí, esas frases, ¿no? Sí, desas de frases tamén, xa sei a que te refires, sí, en todas esas. Pero pero aquilo de de, ay, as mulleres que sostedes a patria, pues, o mellor eu non, sabes, esta esta expectativa así tan tan gloriosa, non me parece, non me apetece que me caia como como un peso sobre os, uns sombreiros eh que o mellor non queren soportar, ¿non? Mm, entón, bueno, eu sempre fui un moito máis materialista, dialéctica eh, eu son moito máis a pé de terra e, e, e creo máis na materia, máis que nesa matria, non? En esas, neses grandes valores. Eh, e deciden introducirlle un e a esa, a esa matria, non tanta matria e máis materia. E esa materia me deu o pé para crear a estructura deste poemario. Os tres estados da materia, o líquido, o sólido e o gasoso, daban MP para estructurar a súa vez en tres partes que se relacionarían co pasado, co presente e co futuro. De que maneira? Pois na primeira parte sería un río subterráneo, esa é a parte líquida, o río subterráneo porque creo que humecta as nosas raíces, non as nosas devanceiras están eh, alimentando, hidratando moita parte do que somos. O que pasa que desde fora non se nos ve. Vos non sabedes nada das miñas antergas, Eh, pero eu sei que, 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 se me, están se, que están aí que están aí por debaixo humectando esas raíces do que, do que realmente son por iso un río subterráneo na segunda parte chamei Giceberg que é a parte sólida desa materia porque tamén dun xeito un tanto semellante só asoma unha, un oitavo, non? E os, e os sete oitavos, eh, a meirande parte de ver, queda tamén por debaixo. Tamén camiñamos polo mundo sin que se nos vexa pois os ademáns da nosa nai, eh, as querencias e fobias en cambio do noso pai, as eh, expectativas que compartimos con o noso irmán, pero creo que somos materia familiar en moita maior parte do que pensamos e, eh, e por iso pois, eh, todas esas cuestións tamén contemporáneas do, da familia. E, eh, por último, na, a terceira parte, chamelle nube o peso da ingrávida. Toda a parte gasosa representa o futuro. O futuro non se pode apreixar, non se pode aprender, eh, e é gasoso, é volátil, non? Boa, e eh, eh, por iso esas proxeccións de futuro familiar Pues están representadas a través desa de desa nube e de dese peso paradoxalmente da ingrávida, non? ingrávida bueno, remite a a que non ten eh non, non non lle pesa a gravidade, volátil, pero tamén gravidez remite a ao embarazo, non? e eh, entón a que non queda grávida, pues eh paradoxalmente hai un peso sobre ela, non? Hai hai un peso que que se soporta. Eh, e iso me deu a, a estruturar desa, ma, desa maneira este, li, este libro de materia no que aproveitei para, para tocar todos estes temas moi ben pois se si queredes eh, lle preguntamos ou preguntamos a xente que teña preguntas do, mm, do noso club ou, ou non eu pedimos que trouxedes algúas preparadas o sea que espero que me fixera descaso vou aquí ahora a de destripar. Si non, despois lemos e, comentamos e eu xa vedes que non teño problema para pa falar. Quén quere, quen quere empezar? Quén quere romper o xeo? Mm. Estábamos con el, el, el iceberg ese e entón... Nones, moi <muy> ben, valente. <coughs> eh, bueno, o libro gustou moi moitísimo. Claro. Eh, moitísimo, pero bueno, non vou a preguntarte sobre ele, porque está moi clariño todo o que nos, os, nos aclaraxes e nos, nos contaxes. Eh, Eu, dos libros que tiña teus, eh, teño un poema que, que me pareceu interesantísimo e que pensa, penso, a pregunta que quero saber é eh, ti o escribirías agora, despois de esos anos? Ese libro é Perdón. É o libro que ti pides Perdón. Eh, pareceu-me interesantísimo, interesantísimo <laughs> <me> e <laughs> eu, despois de ler materia, decía Yolanda escribiría agora, despois de tantos anos, que xa sa, xa na crespa da ola, xa tes moi asumido que eres, eh, escribirías? Que pilla, mira que pilla. Moi ben, nones, encantame. A, aproveito para dicir encantame. que unha das poucas persoas del mundo mundial que pode vivir da poesía. Bueno, precariamente, polo que dixete esta pandemia. Pero... Bueno, estamos mellorando, estamos mellorando. Foi moito investimento iso. Pois, eh, pareceme moi interesante a pregunta, nones, moitas grazas. Eh, claro, a, a xente non sabe a, a que poema nos referimos, eh, pero é un poema que é moi irónico, ten moita ironía ese, bueno, non sei, é, un, bueno, para frasear, o sea, é un, é un poema no que pido perdón eh, por, bueno, por, por te, ser muller, ter unha personalidade propia, ter unha imaxe propia, de algún xeito, eh, as mulleres moitas veces parece que eh, non merecésemos o lugar que ocupamos, a non ser que nos esforcemos eh, doble, triplemente en demostrar o contrario. Mentre que os homes a veces parece que merecen xa de, de, entrada, de primeiras merecen, se están en algún espazo será porque o merecen, a non ser que eles esforcen en demostrar o contrario. Pero de primeiras eh, non se cuestiona e, e, e en cambio das mulleres é o contrario, parece que se cuestiona o espazo que teñen. Non? Eu, eu eh, lembro moitas cousas e entonces eh, respondendo a túa pregunta nese, nese, poema irónicamente, digo, pido perdón por, por, por ocupar o espazo que ocupo, por, por ocupar o, o rodo público, por, por ter unha imaxe distinta ao esperado, non? Eh, ao estereotipo que hai para as escritoras. O libro Profundidade de campo falaba moito diso, falaba moito das primeiras impresións, do que a imaxe a nosa imaxe construe sobre nós mesmas, das da da imaxe que os demais se construen tamén sobre nós, do que a nosa o noso aspecto revela sobre nós, pero tamén do que cala e mesmo do que mente sobre todos nós, non? Eh, e iso xurdiu pois moito de pois efectivamente de cousas que falaba tamén Luisa de de como pois eu tive unha notable exposición pública dende bastante moza, dende bastante nova e, e como iso me afectou porque iso afecta a todo o mundo claro e cando pois, eh, bueno, eh, atravesamos aqueles anos nos que todo era tan complicado entón, respondendo a túa pregunta eh, felizmente eu vin mm, unha gran transformación social eu vin que as cousas cambiaron moito e melloraron moito e este é o final feliz e esta é a conclusión optimista que temos que compartir porque claro eh, Nos anos 90, nos, no principio dos 2000, eu teño unha grande hemeroteca da que hoxe estou sacando moito, non? E nos serve para facer unha catarse aquí. Eh, e é unha hemeroteca na que aparecen moitos, moitas entrevistas. Nesas entrevistas que me facían, casi ninguna Eh, obvia unha pregunta sobre o meu aspecto. En case todas esas entrevistas había unha pregunta dirixida ao aspecto que eu tiña, a como me presentaba en público, como me maquillaba, como me vestía, porque iso eh parecía chocar a a expectativa que había, pois ou aos estereotipos, e si queres que o digamos así directamente sobre unha escritora galega, non? O que debería ser unha escritora. Cal é o aspecto que deberá ter unha escritora? Hoxe en día eh, chaman atención, Eso, poño todas eses recortes non que teño un powerpoint feito interesantísimo daqueles anos, non, non tes aspecto de, de poeta. Non? Hoxe en día, felizmente, chama atención, escandaliza mesmo, diría, e casi parece impensable. Non? Que hoxe en día, pois, se xulgase unha escritora polo seu aspecto, hoxe en día parece que renxe, eso é unha boa conclusión, claro, unha boa eh unha evolución moi positiva, non? Menos mal. <laughs> entón, entón, claro, que hoxe en día, eh, por exemplo, ver como as miñas compañeiras máis mozas poden presentarse con aspectos chamativos ou ou eh pois pues, roupa ou maquillaxe, pois pues, eh pois pues, eh, chamativa en algún sentido pois a min encheme de orgullo porque non as atacan por iso, non, afortunadamente. Entón, bueno, tivemos que pasar por algúns momentos así complicados, pero afortunadamente fomos capaces de pechar os ollos moi forte, eh, esperar que pasase o chaparrón e sobre todo concentrarnos moito no traballo porque así cando pase un tempo poderás volver a vista atrás e que un, toda unha obra, non, pues un, pois un, traballo feito ás túas costas te poda avalar, claro que sí. Gracias. No labor, parabéns porque o libro é unha maravilla. Moitas gracias. Eu tenho unha similaridade de que foi o saber de que traducir ao libro bueno, esa curiosidade, ese morro, de ver se valer a dos libros ou a ver que, que pasaba realmente me interesa que, que falar do proceso do proceso si, si hai armonía nas dúas linguas si permiten as dúas linguas o mesmo se sobrelo, sí. si, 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 con absoluta fidelidade. Sí, ese... Moitas grazas, sí, sobre a edición bilingüe A verdade é que levo traducindo, autotraducindo os meus libros eh, para o castelán Dende hai moitos anos eh, Foi unha opción que eu escollín eh, Os meus libros saen primeiro en Galicia, en editoriais galegas para toda Galicia E eh, despois, eh, pois todos acadan unha edición bilingüe, galego-castelán Nomeadamente unha editorial visor para o resto de España e Latinoamérica En editoriais xa pois, de ámbito español, que están en Madrid e tal E eh, eso hai, hai xente que prefire dalo a traducir a outra persoa, que é unha opción tamén estupenda. E, eh, e outras, outras persoas pues, pues, preferimos autotraducirnos porque, bueno, no meu caso, a min gustame moito a traducción literaria. Xa den por si sí, o, o que o traducir poesía, bueno, ti sábelo por polos sobradoiros que mencionaches en San Simón, pero é algo que recoñezo que, que é unha actividade moi placenteira para min, estimulante. E, eh, polo tanto, é un exercicio creativo, eh, sí, estimulantemente creativo para min tamén. Eh, e enfrentarme a iso, pois, eh, bueno, é todo un desafío que, que tamén me interesa, os pequenos eh, logros ou, ou eh, pequenos, sí, éxitos que podamos ter na traducción, pois non deixan de ser meus, Pero bueno, tamén as os, os as eivas e eh, os fallos pois tamén van ser meus, non deixa de ser unha un poema tamén propio, e aprendo moito durante o proceso. Para min traducir poesía é unha, un dos xeitos de eh formarte como autora, como autor. Tamén pode valer un texto propio, porque tamén te enfrentas a dificultades que tes que resolver. Eh, desarmar un poema e volver armarlo armalo eh parecese a, a, a desarmar un reloxo e eh, volver a armalo e que funcione. Que o mellor sobrou unha peza, eh, cuidado. Pero, pero ao final ten que acabar funcionando. E para min iso é a traducción. Cando se traduce dunha lingua a outra, o poema ten que funcionar nesa outra lingua, inda que lle falte unha peza, inda que lle puxeras unha, unha ao dereito e a, a seguinte ao revés. Pero ten que funcionar. Tambén é un proceso que levas moito tempo facendo, penso mm. tamén polo de poetas de inversos. Sí. Porque a xente que é estranxeira le o seu poema, hmm. pero ti tradúcelo ao galego, xa que xa claro. hai aí como un engrase con outros poemas de outra xente que a mellor Eles non o saben, a, a mellor, ti eres boa coñecedora de poetas inversos, claro, por eso o sabes, pero efectivamente, eh, bueno, nese ciclo que, que mencionaba Luisa, pois pues claro, eu que sei, Adam Zagajewski le o poema en polaco e a continuación eu leo o poema en galego. Claro, non, non a través do polaco, sino a través de versións en inglés, de preguntarlle a ele el, e bla, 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 pero sí que temos certa, certa rodaxe en traducir, xa que, pois pues eso, casi todos os meses temos a poetas estranxeiros e a min eh, iso Eh, se si tivese que dicir como se forma unha como poeta, eh, pois pues, obviamente lendo, eh, sempre vos recomendo a todas evidentemente ler canto máis, mellor e canto máis diverso, mellor, e traducindo, eh, <laughs> ou non. Eh, pois pues, eh, porque te enfrentas a te metes na pel de outra persoa, claro, non, non, na autotradución non, pero si te metes na noutra estructura que é outro sistema lingüístico, que por exemplo neste caso é o castelán, que é unha lingua na que teño unha decente competencia, digamos. Decente non do 100%, porque sempre tens que darlle o revés a outra persoa. Eu teño a sorte de ter unha editora moi boa hoxendía en Visor, que é unha persoa que pensa nun castelán que, eh, digamos, global, digamos que se poda entender igual en Colombia que, que en Chile, eh, e tamén mira esas cousas. E tamén tivemos algunha discusión, Eh, e, e algunha foi moi enriquecedora e eh, debates moi interesantes e, e ao final pois, eh, quedou unha cousa interesante chula. e non te sucede algunha vez que cando estás producindo o castelán pensas que aquela palabra en galego tiña que ser outra? Pois eh, é moi interesante o que di Estela Maris, eh, podo, podo reproducilo outra vez, dicía Estela Maris que si cando traduces non te das conta que en galego debera ter sido outra palabra. Bueno, ese é un claro caso, eso, eso acontece a veces, e é que, por eso digo, que a traducción é tan interesante porque a traducción é unha, é, sirve para probar os poemas, para probar os textos. Igual que se si di que recitar, por exemplo, cando, cando recitas por primeira vez un poema en público, tamén o estás probando porque estás vendo como reacciona a xente, como funciona na esfera oral, traducilo é outra proba moi interesante para os poemas. E, ás veces ten pasado que, claro, dices, ostras, isto en galego sonaba moi ben, pero estou vendo que isto o pasas a outra lingua e non aguanta, non soporta. Aquí hai algún eiva. Non debía de ter utilizado este sinónimo, debía de ter utilizado este outro. E aquí debía de ter utilizado este xiro, porque entón é moito máis comprensible e, e queda millor e, e, e iso notase e próbase cando se lle pasa pois, a do algodón que traducir, claro que sí. Alguén máis quere facer a prova? Se si non aproveito, eu eh, teño preguntas. Pregunto eu, mira, sabes que que o meu favorito, xa sabes que é a lei, non? O das amigas, sí. se te acordas. Sí, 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 se sí. Samos contar. Si, sí. que pasou en este poema, a mí me encanta me, me, encantou, me impactou me. E impactou me toda a a comparación que se fai, bueno, tú me tuve que ir a cantas palabras das que empregas. Non que... me extraña, pero non non importa, no me, non nada. non fai falta tampou, sí. da igual. Si, sentido, pero a veces claro quería ir a xustar máis mm. que al foro matiz que te querías dar, mm. entonces fuga a mirar porque había moitas palabras que non entendía, ¿no? Da equitación porque non no practico. Entenderse eh, me... e daba e... eu tive que pescudar un montón. Sí. Eu sí. pasei no pipa escribindo este Esto poema. O poema das amigas ese tan... ese poema levoume no, unha... no, moitas horas, moitas moitas horas de pescuda e e fixen hai unha investigación en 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 eh, léxico cabalar, léxico cabalar en galego, el léxico de Aquitania que eu un pouco coñecía, pero aproveitei para pescudar e, e ver un pouco, aprender un pouquiño diso que non coñecía, pero claro, cando o proceso de escrita, o proceso creativo é algo que tamén che enriquece a ti e do que tamén aprendes, eso sempre é moi boa cousa, claro. Non cruza ao final cando cambia o significado. Claro, aí o que fixen no, de, no poema das amigas que está falando Luisa, é, é un poema no que pois eh, creei así como un non sei, un efecto, un, un artificio, chamalle como queiras, eh, de como de traslación semántica ou algo así. Estou ao longo de todo o poema traballando cun arredor dun dunha palabra, arredor dun concepto, que son unhas eguas novas, unhas eguas mozas, non unhas poldras, pero ao final do poema de repente eh xira todo o sentido do poema cando emprego, cando traslado na palabra poldras do do primeiro, da primeira acepción que ten a, a segunda ou terceira, que, bueno, outra acepción que ten a palabra en galego, que é esas, esas pedras nas que se apoian os pés para cruzar un río. Non? Entón, desa maneira, metaforizo as miñas amigas, eh, que son como, como aeguas, eh, gustanme cando, todas, gustanme cando, cando piafan, cando se desbocan, pero tamén cando recúan ou cando se, se amansan, eh, sempre aprendo delas. Eh, que as quero non tanto para que me digan a donde teño que ir, sino para que me mostren o mapa, pero sobre todo que ás veces se transforman os seus lombos e eses lombos de degua se, con, se, con, se converten en, en pedras para que cruce eu pois pues, moitos dos ríos que teño que cruzar. Son unhas imaxes moi, moi expresivas que, muy... que entran pola, pola imaxe, madre. pero a palabra esa poldra E ese xogo de palabras só podes facer en galego. Efectivamente, hai falache, hai falache. De feito, eu non entendín como houve lectoras pois, moi amables que, que, tam, que me dixeron que lle gustara moito o poema ese, pois a de, a de como se chama esta... La Estación Azul ou estos, estas, estos programas radiofónicos eh, así especializados en literatura e tal, que lle encantara ese poema e digo, bueno, pues perdiches a mitad do efecto, porque claro, en Castellán tivemos que renunciar no, te poñas como te poñas o xogo perdeuse. Tens toda razón, Estela Maris. Notase que ves dunha casa na que se sabe o que é a traducción. Alguén máis ten algúnha pregunta, Xavier? No... Por un par de cousas. Unha é, é preocupación como conseguir que a pesar de ser formalmente variado parece unha veixela de distintas formas materiais e tal, pero a materia, o asunto, por certo, é unha lectura, pensei que estaba lendo o pois Mario se chamaba familia, e na terceira pensei que se chamaba os corpos, pero era materia. Eh, quería decir que, a pesar de esa variedade formal, unha canción, un poema narrativo, eh, prosa, eh, o ritmo non renxe, é dicir, non só so pola materia, polo asunto, sino polo ritmo, chamemos de eh, tónico de polo ritmo de frases. Como traballas sí. eso? Foi moi curioso, porque eu, a verdad, que eh, recoñezo que non sei que intuición lle ven a unha así para tirar pa diante, porque recoñezo que ese foi un dos maiores medos co libro. Eu sabía que o libro tiña un risco moi gordo, e era ese, ese eclecticismo. Porque, claro, hoxe en día hai que reconhecer que o ecleticismo mmm, non está moi ben visto, vamos a dicir, nada ben visto. Eh, e, ou outras épocas, pero nesta a, a coherencia, a unidade, todo isto, claro, e, eh, pois é algo polo po, po, po que se aboga moito, non? Entón, claro, eu dicía, osta, isto é arriscado, porque xa non só que o feito de que eu tratei de que as tres partes foran bastante individualizadas, e bastante, eh, como digamos, como con estética propia, e eu quería que, que un estilo determinado servise a primeira parte e, e as súas eh, intencións, ou outro estilo un pouco distinto, distinto o primeiro servise a segunda parte das súas intencións e, e, unha terceira parte tivese un outro estilo, non? Se vos fixades, pois a primeira parte ten unha, pois eso, memoria histórica, máis narrativo, moito máis. A segunda é pois máis imaginativo, máis luminoso, a terceira é máis oscura e críptica. E, digo, e aínda dentro deso o que distí, aínda dentro internamente de cada parte, sobre todo da segunda, vai? E, da ter, e da terceira pois hai unha, unha, criticismo unha diversidade formal que eu pensei que me iban a poñer pingando sinceramente, non, non, nunca pensei que iba a ter tanta fortuna crítica a este libro a verdade, por eso precisamente que dis pero eu sentía que, que me apetecía facelo así, quería ser honesta e quería meter tamén pois eso, cousas ás veces tan sinxelas con esa sinxeleza dunha canción ou dun, dun poema casi pigramático outro moito máis narrativo oubo cousas que non se recoñeceron como miña claro, o sea, en fin, eh, creo que sabedes que se que caeu nun, as, nun exame de oposición para entrar no corpo de profesorado de lingua e literatura galega e a xente empezou ali a decir que se aquelo era, non sei, de, de Luis si, Sí, sí, todo xente de posguerra, homes, por supuesto, porque as mulleres non tratamos a memoria histórica. E, e houve xente que dixo que si sería Lorenzo Varela e cousas así, ou sea, todo xente que evidentemente, como trat falas da posguerra pois pues, terá que ser escribindo na posguerra porque a, a xente non, non escribimos do pasado máis para atrás e, e homes e, e bueno, pois eu creo que non debemos sentarnos sobre a nosa poética cando encontramos unha fórmula que nos funciona non abusar dela e dicir, bueno, isto xa me funcionou genial. Veña, aquí aquí nos apoltronamos e acabouse. Hai que seguir explorando e, e sen medo a meter a pata e seguro que metemos moitas, pero pero tamén é parte do bonito, non, do do asunto. E, e, probar e, equivocarte, trabucarte e e seguir con ese afán un pouco e, experimental que eu non quero abandonar, a verdade. Preguntar unha cousa. A ver. Que ponto de menos é a tua estreliña? É <laughs> xa xa da estrela que me ti te convertiste unha constelación. Por eso é xa xa a tua estreliña. Que riquiña. Claro. Vaya lectura que lle acabas de dar. Isto non lo esperaba, eh? Aquela estrela que levaba eu aquí na fazula. Que chamaba estreliña que a poeta estrela, pero agora ti xa eres... <laughs> Un universo fíxate que eu lle daba a lectura de que, bueno, hai que quitar lastres, hai que ir deixando lastres atrás, hai porque... que mas que a estrela pero non é máis que unha escravitude máis, olvida iso pero, pero moi fermosa a túa lectura moito, xo agradezo, caramba dime, Lola non é unha pregunta si, si pero é unha letra Este poemario que yo adoro me, me, se me acerca o pienso para mí que es como una cebolla. Es un poemario orgánico, una cebolla que tiene muchos hilos, que tiene muchas capas, que tiene ese río profundo que es los ácidos, el pecho. Sí. que puede ser ácido y, y entonces es una materia muy orgánica muy de tierra muy de cuerpo de mujer, cuerpo humano y, y esa parte histórica que es el material. entonces yo no sé si estoy pensando bien de, de esta materia tuya Bueno, a miña intención era un pouco esa, non? Moito te agradezo, Lola. Eh, a verdad que eu, sempre intento escribir así como, como en capas, non? Creo que a poesía é precisamente unha das linguaxes que é capaz de escribir en, en, en dúas voces, non? En dúas liñas ou, ou en máis pero que non ten que reducirse a unha única liña, unha única voz, unha, un único sentido. E esa é, por pois, suposto, a, a máxia e a grandeza da poesía, que poda ter máis dun sentido. E moi, moi adoito estou escribindo como en dúas capas en paralelo. Pode, e, e, a, e, por suposto, pode haber tantas lectoras como, como capas e tantas capas como lectoras. Ou seja, que hai, pode haber xente que o mellor se entreteña co, quedando nesa primeira capa, se entreteña, parece un pouco. E, bueno, que, que pase un bo eh, quedando nesa primeira capa, que ten que funcionar e ten que ter chicha tamén pero se si chegas a unha segunda capa, pois tamén pode ofrecer algo máis, penso, non? E eso, e acontece en, en moitos poemas de materia, claro. Como? E agora leo, non? Okay. Sí, eu teño un par de preguntas a ver, antes, dime. xa, se si non hai máis, monopolizo un pouco, pero... Sí, sí. A, ver, que, a ver que, que, que temos. Houve un verso que a mí me impactou moitísimo, <coughs> En ese caso como Naies, este cando un fillo nace, parte da muller borre no parto. E me fixo pensar moitísimo a ver que parte de min morrera cada vez que que do no feito de parir, o sea, que que aparte de que de que disfrutes o libro pois pues, poéticamente e tal tamén a veces esas así como aldabonazos que que fan moito pensar. De onde saliu esa ese verso? Casi me atrevería a dicir que debe de haber algo popular del non que xa... Vamos, estuve segura que non se me ocorreu 100% a min, seguro que non, que o pensou moita xente, eh, porque tomar a decisión de ser nai, claro que implica renuncias, claro que implica unha renuncia, eh, e non ser nai tamén, e non ser nai tamén, por suposto, xa ser na e implicar e ademais cuidado, eu no libro eh, o sea, a miña a miña opción en ningún momento aparece presentada como a mellor opción, nin nin a peor tampouco, é simplemente unha opción e a miña, non? Eu nunca eh sacarei ningunha bandeira, bueno, por suposto toda a miña maior admiración para as que se eh, se atreven a, a a esa valentía de ser nais, a miña maior admiración A ver, de feito, eh, eu creo cada vez estou máis convencida que en materia non se trata tanto de ser nai ou non ser nai, non? sino de, do outro que dicía eu, desa de, de esa crítica a, a, bueno, pues a un sistema patriarcal que, que segue a, de, a depositar todo ese peso sobre os sombreiros eh, das mulleres dun xeito desigual. Non? Pero, Claro que toda decisión comporta unha renuncia, pero todas as decisións, non só a da maternidade, todas as nosas decisións, vivir aquí ou non vivir alá, dedicarnos a isto, non dedicarnos... Toda decisión que tomamos na nosa vida implica unha renuncia. Entón, cando renuncias a iso, estás despedíndote de todo iso. Non? Ti podías ter unha vida moi distinta se si non tiveses sido nai, Luisa. Eh, Dixéchese que non a esa muller, seguramente te convertiches unha muller moito máis feliz, ou non, non se sabe, pero en, en calquera caso, claro, eh, entón, pois, eh, sí, calquera das dúas opcións implica unha renuncia e unha renuncia, por suposto, pois, eh, abandona unha vía unha, e unha vida posible. Bueno, pois pues unha última pregunta pola miña parte, se si máis facemos antes de escoitala. E non ten xa nada que ver co libro, mm -hmm. pero ten que ver con esta faceta túa de xestora cultural. Eh, quero que te molles. Vale. Yo sé que, que te estás en contacto con muchísima gente, con muchísimos poetas. O sea. uh -huh. Pero dime algún, un, una, dos, dua, que en este momento tenemos que leer sí o sí porque son maravillosos. ay Y para disculparte que no sean galegos. Que no que, sean galegos. Que tenemos por aquí un montón. Estoy o sea, así, imagínate, Diana, claro. O sea, Isabel... A ver, aquí hai moita maravilla. hai moitísimo poeta de Dios. Mira, como, Entonces, como para poñer bolo fácil que le hades sí. en castelán, eh, non, así non sí, outras lingüas. Non linguas, temos que perder en este momento de gloria total da poesía galega. Xa, claro, é que eso está, é irrenunciable, dende de logo. Sí. Pois pues mira, hoxe vou dicir, porque claro, estas respostas sempre son parciais, sí. eh, sí. provisionais, sí non? Eh mañá diríate outra, pero hoxe diriábos eh por exemplo, María Ángeles Pérez López. Así buenísima, non? Aí está. Maravillosa, claro, de Salamanca, vale? Unha unha poeta de Salamanca, maravillosa maravillosa. Entón, aí tedes unha, unha autora que ler. Eh, bueno, ainda hai pouco había aí un, un, unha reportaxe ben, ben interesante de, de poetas na que estaba Ada Salas, que é unha imprescindible tamén na, na poesía española, non? Hoxe en día. Eh, e a min das, das máis novas interesame moito Berta García Faet. A valenciana Berta García Faet foi premio nacional de poesía eh, no 2019 ou algo así e, e creo que tamén vai marcar moito pulso do que, do que se faga no, no futuro e Rosa Berbel, entre as novas tamén pues fenomenal. aí van catro novas apuntamos, apuntamos para as máis veteranas e as máis novas non? moitísimas gracias si ahora queres regalarnos algún poema sería maravilloso Temos un atril, se si queres, ou se si queres... Como ah, pois pues sí, leo de pé, por que non? un atril aí. Mm -hmm. sí. <laughs> Que hora temos, Luisa? Mira por aí, a ver que lenta é Temos 20 minutos Temos 20 minutos? Bueno Pois como dá gusto estar entre amigas e entre xente querida eh, A verdad que non é difícil sentirse aquí como na casa Pois eh, leo a miña relación máis longa non é algo para contar en público, pero teño unha relación coa miña casa. Os veciños critícannos porque non nos amañamos, sacamos o lixo a deshoras e sempre hai algo xa roto que seguimos a atesourar. Sei que iría necesitando outra man de pintura. Vénselle as raíces. Que loce ás veces roupa anticuada, que aínda hai unha reforma que non lle viría mal. Pero xuntas rememoramos certas visitas en silencio e ela ponme en fronte dos ollos cada aresta na que tropecei. Sempre hai na intimidade un cuarto mal ventilado. Protexemos o segredo daquela esquiniña sucia Gardamos xoguetes inservibles e hai un caixón que non abrimos xa máis. Sabeo todo de min, a miña casa. Divirten nos obxectos parvos que xa non casan con nada, frotámonos a unha outra de cando en vez. Outras, o seu amor é severo. Cos anos entendín que unha calefacción central non me alertaría dos perigos da confortabilidade. Pequena testalana, queres dicir que quererte non a deixarme nunca descansar? Como a toda parella, prosperamos xuntas. O ascensor é tan novo que ás veces me cega, outras mordeme cando entro, só para que nunca esqueza os anos de esforzo. Eu sei que tamén me ama. Que cando perdo a paciencia e quero baixar a xiña polas escaleiras, unha porta automática se abre para dicirme que non sempre a gravidade se pon do noso lado. Sabe do meu corpo máis do que ninguén. Tamén ela me colle nos seus brazos cando me perdo, chorei no seu colo cada un dos espantos. Din por ela. Unha vez, Todo canto tiña Ela casou coas miñas faltas Eu diña ela un fogar. Aplausos. Bueno, para seguir falando de casas, eh, bueno, máis aladas das casas, sí que con algúnas temos así unha relación moi íntima, pero bueno, a casa tamén en Galicia é un auténtico tótem cultural, non? Un mm, pouco de máis. Para esta xeración a que, bueno, eh, algúnas xa non cremos tanto nas propiedades inmobiliarias, eh, pero si sí moito máis nos nos vencellos, nos vínculos eh bueno, emocionais nos vínculos de amor, non? Que é o que realmente une unha familia máis alá pois dese totem que é unha casa que non todas temos esa casa petrucial, non? Eh, entón escribí un, un poema que non deixa de ser tamén un, un diálogo con un co poema pois emblemático da, da figura estandarte da, da poesía vasca, non? de Gabriel Aresti. Ele ten un poema que di pois, defenderei a casa do meu pai, non? un poema pois, emblemático, total. E eu quixen facer un, un diálogo con el. A casa dos meus pais. Non defenderei a casa dos meus pais. Nin contra os lobos, nin a seca, nin a usura. Porque nacín no ensanche dunha cidade arrollada e tivo que venderse e non era súa ao final xa máis tiven gando, nin hortos, nin piñeiros. Toda a terra que posúo está nun texto de plástico. Terei que render xuros e préstamos e cotas, pero non defenderei a casa dos meus pais. Avalará a mercé dos especuladores. Se hacerán nove estudantes onde un día fomos cinco. Purgareime dan coraxe dunha idea de clan e das torgas do sangue e poder da pertenza e non defenderei a casa dos meus pais. Escoltarei o seu rastro onde estean de alugueiro. Se hai algunha relación entre útero e familia, habería que estampala contra ese muro de cemento. Sucederánse os negocios cando eu xa non estea quitarannos o crédito, desafiuzarannos do aire, mais a nosa memoria pairará nestas follas. Moito do que fomos non se perderá, pero non defenderei a casa onde nacemos, a mesma na que hoxe malvende os seus cimentos, un parking a un euro e setenta e cinco a hora. Pedagoxa. E xa último, ¿no? o último, non? Ou non? Non, máis? Bueno. Pois, pues, bueno. e non cansa. Vale. Vou ver se si son capaz de ler sin gafa unha aquí da primeira parte que casi nunca leo, pero como xa estamos aquí unha naquiño e xa destan xenerosas eh, tal, Pois, eh, gustaríame ler o, o poema ese que, que unha vez cae unhas oposicións eh, e que lle din un grande disgusto a moita xente que aínda non mo perdona e parece que me reprocha como se eu tivese aquí culpa de algo. Tamén hai outra xente moi agradecida do seu posto de funcionaria de por vida. Eh, grazas a, a, este, a este poema. Bueno, entón, xa vos dicía que, que este poema está dedicado a, bueno, está inspirado nunha das miñas aboas, a miña aboa paterna, que, que bueno, viña dunha procedencia moi, moi, moi humilde, nunha, nunha aldea da, da comarca de Noia, da, do Concello de Noia, moi pequeniña, e, pois, iso, dunha, dunha orixe moi, moi humilde, non? E, E, eh, e esta historia contábase na miña, na miña familia dende moito tempo atrás e eh, eu pois, pues, eh, sempre quixen es, eh, escribila de algún xeito. Algo, da eh, miña boa estrella. Algúnas estrelas non caen do ceo. Quere estar turbio o ceo estrella? Ha volto coma un regueiriño de leite que se cortou. Quere se, quere se che pousar no rabiño do ollo un bagalume? Ai non, estrella, Pareceu-me que che viña a gana de chorar. Non sei a que anda teu home, teu home non é obediente. Aquela temperatura destetaba a primavera. A lúa é o afogo, unha ferrouca extraviada. Os pauferros da fuxida polas roldanas do vento. A teu home colle unha no noite no lugar equivocado. Da pregunta só quedaba o gordo unha fame sen arterias. Un regueiro de leite cortouse moi cedo aínda. Sempre estivemos ao raso no lugar equivocado. Sei que chega por alá teu home todo perdidiño de vermello. Era un lirio sen espiña a fala. A noite tentaba explicarse. A que anda estrella teu home? Fala dunha vez a que anda? Unha maré de pescozos cos seus gritos ao cabalete. Chegan de cese, de lousame, veñen de San Paio e de San Xusto, marchan peóns xornaleiros o brado antigo da loita obreira. Non se che Manuel, a que había xirti con eses? Un arte de arrastre o peito, palangre de fondo a voz. A Al lópolo alto de Ordilde, prenderon nosa case todos. Era outono. Babexaba outubro. A ti cortábase che a vista. Houbo cuspe vestas que falan e fedor e culatazos. Levancho o monte do bolo, escoitame o que che digo. Vanos sacando por lotes e Manuel vai no seguinte. Sempre estivemos ao relento no lugar equivocado. Un trebón, unha enxurrada, un corisco moi antigo. Ti para os camiños como a cadela de escuma, dende o soño a compostela, vai a pé unha estrela moura, romeiriña de amor polas estradas avaras. A verdade xiraba e xiraba entre o lapso das súas tempas, negra estrela peregrina para falar co arcebispo. Pareceume que se che pousaban vagalumes na cabeza estrella. Ai non, que son paxaros. Quería alancar o mesmo tempo. Arrentes da catedral mariscaban piedade aqueles ollos, estrella trillo agarrada unha nasa fronte a quiroga. Cada frase desprendía selle da de pel como apostelas, que toda culpa fora estar el no lugar equivocado e un púrpura caendo, todo por ela como un ungüento para que logo digades que a palabra non salva. E mentres no tobo a humidade comiscaba no delirio, o sol e a pantasma no lugar equivocado, no lugar equivocado cristal e o discurso, a dádiva e o alento, sempre onde non deberan. Na cela couse a mañá como se fose unha víbora. Sacade aquel dolote, seguida adiante co resto no canto dos ollos de estrella, foi vivir un vagalume. Como botar o cancelo a unha porta que non foi pechada, volveron traballar os ríos, continuou a auga neve. Todo ecosistema remata por reclamarse. Os ventres e os ocasos, o cancro da cerdeira. E un gran letreiro enorme, De Beira a Beira, da aldea. Manuel Castaño Blanco colabora con 100 pesetas al movimiento de la Falange Española y de las JONS, para que luego digades que a palabra non salva. Para que luego digades que a palabra non salva. <clos> Holanda, foi Eso foi unha historia real? Sí, sí. Sí, sí. sí, Podía, podía estar meu pai orfo moito tempo, pero, bueno, miña, miña goa, por visto, foi camiñando desde o soño hasta ali, hasta falar co que era... Quiroga Palacios era aquel... Sí, sí, sí. naquel sí, sí. momento o o bispo, Sí, sí. e eh, eh, bueno, si, sí, salvoulle o home, pero bueno, nas cousas non salen gratis. se <laughs> Bueno, foi un placer. Moitísimas Sei que estás moi cansa. Moitísimas no, Moitísimas que vos digades. O que vos digades. digades. Oxe conducir hasta aquí non debe de ser moi doado. Non te preocupes. <coughs>